O texto bíblico de hoxe é João capítulo 20, versículos de 19 a 31. Os apóstolos están en unha casa con as portas fechadas por medo aos judeus. Jesús resucitado se aparece e lles diz: "A paz esteja convosco", e lles mostra as mãos e o lado onde tiña os sinais da crucifixão. E depois lhes envía en misión dizendo: "A quen perdoardes os pecados lhes serán perdoados, e a quen non os perdoardes lhes serán retidos." Tomé, un dos 12, non estaba presente cando Jesús se apareceu. Os outros apóstolos dicen para ele: "Vimos o Señor." Mas ele responde dicendo: "Se eu non vexo a marca dos pregos en súa mão e a ferida do seu lado, non acreditarei." 8 días depois, Jesús se aparece de novo, já estaba Tomé, e diz para ele: "Põe tu dedo aquí na marca dos pregos das mãos, coloca a túa mão no meu lado, e non seas incrédulo, mas fiel." E Tomé responde: "Meu Señor e meu Deus." E Jesús le dice: "Acreditaste porque viste? Benaventurados os que acreditan sen ter visto." O tema deste texto é a fé. A fé en Jesús resucitado non foi fácil para os apóstolos, especialmente para Tomé, e tamén non é fácil para nós. Eles viveron un proceso que pasou por bastantes dúbidas. Vemos concretamente iso hoxe en Tomé, que se apresenta neste texto como aquela persoa que dubida da resurreición de Jesús, unha persoa incrédula. Porén, se nós refletimos sobre o texto, podemos entender que todos somos Tomé. Quen non teve xa dúbidas de fé, dúbidas sobre a resurreición, sobre a vida eterna, tal vez sobre a existencia de Deus, seguramente dúbidas sobre se Deus está presente constantemente en nosa vida ou ás veces Ele se ausenta de nosa vida. Dúbidas todos tivemos e é normal. Non temos por que nos asustar das dúbidas. As dúbidas forman parte de nosa vida espiritual e de cualquier camiño de fe. E até son boas, porque elas expresan que somos fracos, que somos frágeis, que somos humanos. E os humanos é normal que teñamos dúbidas. As dúbidas son expresión de nosa humildade. Non compreendemos tudo. Aquela persoa que se sente moito segura, que non ten nenhuma dúbida, é moito perigoso, porque pode cair na prepotencia e no orgullo, acreditando que xa non precisa aprender máis, já sabe tudo. Por tanto, non nos asustemos de nosas dúbidas, porque forman parte de nosa camiñada. Porén, é importante que a xente non se instale nesas dúbidas. As dúbidas deben ser resolvidas. O maior perigo que temos en relación ás dúbidas é cando queremos resolvelas de unha maneira intelectual, a través de nosa razón, de nosa inteligencia. Cando queremos resolver todas as dúbidas só con nosa inteligencia, aí podemos cair no orgullo e na prepotencia, porque queremos entender todo e até queremos probas, como Tomé. Ese é o grande perigo. Entón, como resolver nosas dúbidas de fé? Non só a través da inteligencia, mas principalmente a través de unha atitude humilde. Atitude humilde significa que eu non quero entender tudo, que eu non peço a Deus que me explique tudo,
Por qué? Porque iso é imposible. O misterio de Deus é superior á nosa inteligencia. Porén, nos temos sinais de súa presenza, de que Ele está vivo, de que Ele nos ama, de que Ele resucitou. Así como Tomé recebeu como sinal para manifestar que Jesús estaba vivo os sinais das mãos e do lado, hoxe tamén nós temos varios sinais da presenza de Jesús resucitado entre nós. Quais son eses sinais? Se nós somos humildes para enxergarlos, todo acto de amor que existe no mundo. Toda a bondade que há nas persoas, toda a generosidade, a humildade, a capacidade de perdoar, a entrega, todos estes son sinais de que Deus continúa vivo e agindo en noso mundo. Toda a bondade que existe no mundo é sinal de que Deus está presente, vivo, resucitado entre nós. Se somos humildes, non buscaremos respostas intelectuais a nosas dúbidas de fe. Non debemos querer entender tudo. Sejamos humildes e vexamos os sinais do amor de Deus que existen no mundo. Eles son expresión de que Ele continúa vivo entre nós. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.